Bos días a todos e a todas. Estimado señor presidente, conselleira, exconselleiro Conde, alcalde de O Porriño, vicepresidente da Diputación, a banca, José Manuel, y por supuesto Alejandro, presidentes y colegas de otras asociaciones, como Donca, que se me olvidaba el IGAPE, y Ana, que está también aquí, presidentes de otras asociaciones y colegas. Titulaba Celso Emilio Ferreiro un famoso libro seu chamado Longa noite de pedra. Hoxe estamos no día en que esa longa noite de pedra vaise facer día. E vaise facer día porque Estongal vai poder proxectar a cara ao mundo un sector da pedra natural e da lousa que, sin dúbida alguna, polos seus empresarios e polas súas empresas xa está proxectando o valor de Galicia nos 5 continentes. Estamos, señor presidente, diante dun sector que emprega a máis de 10.000 familias, pedra, granito e lousa principalmente, inda que hai tamén outros de menor contía, que ten máis de 50 ou 60 países con presencia de pedra natural e de lousa no mundo e que conta, ademais, cun saber hacer milenario os nosos canteiros e que, como alguén decía, Galicia é pedra e auga. Se é pedra e auga, nós temos aquí a pedra e poñémola ao voso dispor, ao dispor de Galicia e ao dispor do mundo. Estongal ten a súa función de ser un punto de encontro, de ser un lugar de achegamento e de pôr a Galicia no centro da pedra natural, a ser posible, na Península Ibérica, desde logo internacionalmente falando. Non me queda máis que decir que grazas a todas as institucións, a todos os empresarios e a todos aqueles que achegaron esforzo, cariño e, sin ninguna dúda, moito traballo para que chegue este día onde esa longa noite de pedra se converta nun longo día de proxección da pedra de Galicia ao mundo. Moitas gracias a todos.